O vindeiro venres, día 10 de maio, teremos unha romería moi especial. Chegará ao Colexio Nosa Señora do Rosario unha réplica da imaxe do Neno Xesús de uvas e espigas, ideado por don Baltasar para o barrio Atocha da Coruña. Desexamos contar coa participación dos nenos, profesores, das familias, veciños, amigos, antigos alumnos. Todos estades convidados á procesión que comezará ás 12 na Praza das Dores, a Eucaristía que se vai a celebrar no patio do colexio a continuación. Para os que queiran asistir ao xantar organizado en colaboración coa AMPA, deberán de anotarse en Secretaría do Colexio ou chamando por teléfono. O custo é de 25 euros. Recorda esta data, día 10 de maio, Arzúa co Colexio Atocha. My wife doesn't understand.